Para min investigar é coñecer cousas novas. Investigar para min é buscar cousas no mundo que non sean conocidas ou que ti non conozcas. Investigar para min é buscar bichos novos, outros tipos de plantas e outras cousas máis. Investigar para min é buscar cousas raras. Para min a choiva parece que cae do ceo e das nubes. A choiva é gotiñas que caen das nubes. A min gusta a choiva porque ten picas moi finas. Para min a choiva é o símbolo da vida das plantas. A choiva para min é vida. Paso. Vamos a dibuixar unhas cartulinas de diferentes formas. Uns van a facer de cera líquida, outros de cera blanda e outros de rotuladores. Segundo paso. Imos deixar as cartulinas á choiva para ver o que lle pasa. Terceiro paso. Imos a ver o que a chuvia pintou nos nosos dibuxos.